Boa xentiña, e que estamos no derradeiro programa de Tan Listas Non Serán. En principio derradeiro. Logo xa, se nos ocurre algo, pois igual, pero en principio derradeiro. Aí estamos... En principio derradeiro é unha contradición maravillosa. Maravillosa, maravillosa. Eva Patiño, a gran Eva Patiño da Lobeira. Bueno, como estás, primeiro de nada? Pois aquí estamos ben, sempre ben, por verte a ti. Voy a facer a pelota. Por exemplo. Nada, vamos falar aquí isto dos looks. Eu dixen, bueno, hoxe vou pôr a pañoleta. A mí en Celanova venme ca pañoleta que, basicamente, cando me levanto, vou ao pobo a fechas a comer e digo, non me vou a duchar agora mesmo, entón poño a pañoleta, sabes? Eu son introvertida, xente, pero iso non quere dicir que non nos gusta a farándula, igualmente. E aparte, poño os pendentes estes, que son regalo da miña nai, porque antes do Twitch este, pois facía o Cebra Tiñas que Ser, bueno, Cebra Tiñas que Ser, un podcast, pero claro, ser podcast, pois como que os pendentes non se ven, e dixen, oxe, pois fago un completo. E dixen, bueno, teño unha pinta que, madre mía, estamos en directo con esta pinta. E dixenlle, Eva, eu estou así vestida, dalle tú, que sei que tes algo aí do Sherlock, porque ten máis mérito dela porque é feito por ela mesma, ollo, non? Sí, porque dentro do ser lista, e non tanto, eu son unha persoa moi creativa. E aprendín a coser eu soa, e sei facer estas cousas. E este, ademais, reciclei un pantalón vello que eu non tiro nada. É maravilloso, cosino eu, Pois mira, eu aquí, sabes, en plan... Eu tan lista non serei, pero intentei aprender a coser, pero non fun capaz. Con a abuela modista e abuelo zapateiro, pois non tan lista non serei. Pero bueno,
Nada, eu é un pouco como isto é o derradeiro, é como que pecho unha época, no meu caso, non? Que empecé co podcast de Cebra tenías que ser, e agora co Twitch pechamos o entón é como se fixera precuela e secuela, sabes? Pero bueno, igual facemos un spin-off cando tal. Pero bueno, en principio, uxe pecho isto todo. E nada, para seguir, a Eva tiña que dicir algo de Tinder e do programa é o momento. No, porque era de un pouco rememorar as cousas do programa. A min pasoume, estaba trasteando aí no chat cun tipo en Tinder, e eu non, a mí non me gusta engañar a ninguén. E digo eu, mira, agora teño un directo, mandei un enlace. Se queres entras e xa me ves, e xa me escoitas e verme ao vivo. Que sempre os mando velo patiño en Twitch, ou tan listas, ou... E dai que eu... E xa vedes como son, non perdade o viaxe. E, bueno, cando acabou tan listas non serán, xa me desfixera o match. Digo, que pasou? A ver, pero que pasou no programa? Que non é un programa nada polémico, home. Pero bueno, pois aforramos o viaxe. Si, foi así, detalle espectacular. Basti aí toda campar de lista, non? Eso xa pasa por lista, tamén hai que decilo. Porque non te Bueno, veu co chapeu. Ai, puden por a boina, tamén teño boina. Vale, tamén tes boina. sí. Agora pesouche por non a poñer. No, sempre poño isto, pero bueno, teño boina e queda máis así galego. O Porque pano a boina igual zafa sempre máis. foi... Non, un pano á cabeza, as señoras sempre o puxeron. Pois eso, eu é unha costume que non quito. Vamos a dar as grazas por os seguimentos novos ao Trapalleiro, ai María de la O, Erilin ou o que sexa. Bueno, eu tamén a pañoleta, tamén te digo, é porque teño complexo dunha orella, antes tiña de dúas, agora dunha, non sei cal é das dúas, e non vos fixen a élfica, porque cas orellas que teño así pa fora, non por grande, si por fora, podía facervos o elfo, pero vai ter que esperar. Isto vai ser noutro momento. Logo, Eva, a ver, igual bueno, vouche preguntar así ao bestia, eu teño que algo apuntei, esta vez algo apuntei, dixe, non creo que se me esqueza nen nada, non? Vale que, bueno, dende o podcast que veño arrastrando de antes, non? Que é o que empecéi en castelán e tal, o Twitch en galego e tal, pecho un ciclo, pero tamén pecho un ciclo de gañar en autoestima, en seguridade, unha cousa que falamos bastante, e aquí. Entón, agora xa empezo xa a... Unha cousa superimportante que é como empezo a pensar, ou seja, a pensar non, a estar segura do que penso. Porque non decía alguén, non me lembro quen era, que decía que poderán facer tal, pero o meu pensamento será libre. Pois eu penso que o meu pensamento non sequera era libre. A estes niveis chegaba de o que penso está mal. Pero estou nun momento da miña vida, seguramente grazas ao podcast e este Twitch, bueno, e máis cousas, obviamente, e cousas fora, donde hai profesionais metidos, no que me sinto máis segura. Me sinto segura, pois eso. Creo que para pechar está bastante ben, para pechar o programa e decir, pois, pódese, isto non é campaña electoral, aínda que estemos en momento, Berlusconi, uxe, chao, bueno, non, o de pódese é un pouco de, pois eso, de demostra de que se pode ter unha autoestima de merda e ter unha autoestima, pois, baixiña, non de merda, pero un poquinho mellor, aínda que non este moi ben. E quero dicir cousas das que teño realmente seguridade. Que digo, a min non me baixes desta burra, nen deste burro, nen hostias a minarme. Pero bueno, Eva, tes liberdade para falar se queres agora falar algo. Ai, que nos decía boas, Luz de Tea, non é? Ai, sí. Luz de Tea, boas noites. Eu, para falar eu. Eu, sobre o programa, vou dicir, coñecerte a ti, lembro perfectamente o día no que che propuxen facer isto, deu-me unha cousa que eu non atopara, poder, aparte de que ti saibas dende adolescente que tes esta tariña da intelixencia e tal,
poder falalo como, si, eu son esa persoa. Eu funciono diferente, o meu cerebro é diferente, non teño porque, non vou dicir avergonzarme, que tampouco é que tivese vergonza, pero de repente podo falar abertamente diso. Xa, que eu non son igual, ou non son da Morea, Mira, igual non somos nadie. Dicíame hoxe a miña nai que chegou un momento, a miña nai, que me diu un día, vouche regalar unha cornachada. As cornachadas son o mellor, non? Cebra tiñas que ser, pero é que luce. Porque non puzcas, pois como que non. Dicíame, bueno, é que saiches do armario. E dixen, bueno, sair non saín. As cousas como son. Porque non o... Bueno, comparto no Twitter. Bueno, tampouco é como máis impersonal. Pero no Facebook e Instagram, como moito, conseguín polo nos stories, porque non me atrevín a máis, é dicir, non puxen un post aí clariño, sabes, pois digo, bueno, saindo nun armario nun sótano, sabes, en plan, que a xente ten que meterse no story, pinchar aí no que di o Fran da Lobeira e ver de que vai o programa. Entón, por senón non sabes, conosa a Gilda Miola, bueno, un inciso, a Gilda Miola foi o nome que lle deu a nosa xentiña. Aí está, que rápido, Fran, maravilloso. Pódoche pedir, Fran, se posible, senón non, que hoxe pechemos o derradeiro programa de Talistas non serán ca cabeceira maravillosa, que a verdade hoxe estaba disfrutando, aínda que me vai a golpes un pouco a min cando entra, pero molaría pechar con esa. Porque a verdade é que agora penso e digo, joder, disfrutei facéndoa, e foi aos inicios, se non, se pode ser, se non, Fran, liberdade, non pasa nada aquí, liberdade total. Eu tamén lembro cando a estabas facendo. Claro que sí, dío Fran. Se pode, se non, o sea, nos problemas, traballo, estrés a maiores, pois non queremos. Xa nos chega as ansias que temos. Lembro estar ti facendo a cabeceira, e eu estaba facendo unha destas rutas a pé, e quixen ampliála, isto sempre o fago eu, porque todas son pequenas, perdínme, collín un tramo do camiño de Santiago Inglés, tuve que volver para atrás, e lembro que ti me ibas mandando esas cousas, foi super divertido. Eva, en galego dices isto ben, porque aquí ven a do interior co castrapo, a Lobeira, xa recordade, temos a Real Academia do Castrapo, ca Melody, ca Luz de Tea, e si, lembro-me estar facendo eu, Eva, isto está ben escrito en galego, a ver se vou por sobre excitabilidade non se escribe así, ou non se escribe depresión existencial, ou a ver como se escribe isto. Pero foi divertido, e teño na cabeza, parei diante dun pazo, e tiña un chamador, teño a foto, que é unha campá moi bonita con un jalo, senteime ali nun asento de pedra, e ver aí, lembro tamén pasar por outro pazo, por outro sitio así, había unha boda, quer dicir, teño, agora tamén a estaba vendo e dicía, jo, que bonita, canto traballou Xu, sabes, é que, porque eu non fixen nada, pero foi tan divertido compartilo e ilo vendo. Tú fixeches o chapeu que levas hoxe. A ver, Fran, se queres pon outra vez e leo o que puxeches. Pon Luz de Tea, viva RAC, a Real Academia do Castrapo. A ver. Perdón. Espera, que empece outra vez. A ver. Que algo do segundo maratón da Lobeira. A ver, o vindeiro 30 de xuño, ás 11:30 dará comezo o segundo maratón da Lobeira, no que podes entrar en directo ou mandar un vídeo saúdo que se porá, ves, saúdo e dixen, falta unha tilde aí, creo, que se porá varias veces ao longo das máis de 25 horas e media que durará. Eu vou intentar mandar, non prometo nada, pero vou intentar mandar dende o Resurrection Fest. A tope. Vou a toser un momento, fala, Eva. Que falo? Claro, agora que non me ven a nada. Vai me dicir o do Resurrection. Moi ben. Que desde logo... Vou desfogar nada. a conta.
Hai que ir á costa, home. Non vai a ser que me interiorice demasiado. Tes que ir á costa, a Viveiro, Dios mío. Bueno, vou empezar a decir cousas que penso do que teño moita seguridade, porque nos 2 programas, o anterior e este, sempre mostrei esa parte máis dubitativa, máis... Outro día dicía a Eva, hoxe empezamos falando de filósofos ás 8 da mañá, a ver se Ainda dices, non eran joder, as 8. as dúas, Estamos falando de Nietzsche pensando and mesmo, Company. joder, ás 8 da mañá e a outra con Nietzsche, eu dicindo, hostia, filosofadas ás 8 da mañá, non hostia, non me... Pero, bueno, non sempre o filósofos tocou hoxe, dende que nos coñecemos tocou hoxe. Estamos falando da crueldade, por iso veo. Pero, bueno, entón, como sempre mostro aquí esta parte máis de... É verdad que non teño autoestima san aínda, preciso un poquinho de narcisismo, eu. Hai xente que lle sobra que madea un poquinho pa subirme un pouco a tal. Pero se vou dicir cousas das que teño seguridade, e vou empezar por algo que quero dicir, que non é que teña seguridade, bueno, teño seguridade, pero isto quero dicir sí ou sí, non ven a nada, pero quero reivindicar o prato de ovos fritidos, que como diríades por aí, fritos, con patacas cocidos, cachelos chamalleques. Ou seja, quero reivindicar que moito eu estar en Madrid bebendo esta auga maravillosa, que a auga ten a boa. Hostia, os ovos fritidos con patatas cocidas, misturadas, é un puto manxar. Isto, mira, tiña para o final, pero meto aquí xa como... Isto é moi importante. Isto é moi importante. Estou a tacona dos ovos fritidos con patatas fritidas. Ou fritas o chamade de X. Por favor, esa mistura... Logo de facer esa mistura, se nunca a fixéstedes, despois se lle podes meter cousiñas, se lle queres meter anacos de algo, anacos de o que queiras, pero ovos fritidos con ovos cocidos, todo misturado, e que son dous sabores xuntos Con que ovos fritidos, con patacas fritidas, que dixeches ovos fritidos con ovos cocidos. Vaya plan. Da igual, entendedesme, da igual, a ver, son os ovos Tan rotos ben. lista e di... No, a ver, tan Ovos lista fritos es... con patatas cocidas son os ovos rotos ben. Home, se nos pomos así, pero igual bótanos, Fran, que tú estás en Madrid tamén. Nova receita, igual hai que probar os ovos mesturados, Ovos mesturados que é Sí, outra receita, cocidos o con arroz... fritidos. No. Vale, no. Eso é demasiado para min, ves? A min a hiperestesia, como aprendimos aquí, a sobreexcitabilidade, como para andar mezclando, os ovos cocidos cos fritidos, que só me gusta a yema. Pero, yema, como se di en galego? Xema. Xema, pois eso. Pero, cando é con patatas cocidas, a xema, dame igual tomar a clara esa. A ver, vamos a pornos serios, por favor, serias. Vale, unha cousa da que teño seguridade 100% observable, o acoso e os colectivos de xente AC. Iba a dicir aquí algo super tal, pero O que dixo? é dicir, pode ser xente AC, ou seja, con altas capacidades, ou un colectivo de altas capacidades a acosar, sí, vino, estos ollos viron como xente con altas capacidades xuntouse e acosou a outra persoa casualmente con altas capacidades. Só dixo en privado esa persoa, pero hai quen compartiu esa información privada que tampouco é ético. Entón, é que non se salva nin Dios. Logo, a necesidade de pertenza ao grupo de altas capacidades. Teño visto tamén un grupo xente que como que atopa o grupo como rollo colectivo, non? Pois desto podemos falar colectivo, pois neuroconfiguración, espectro autista, altas capacidades, LGTB+, tal. Que atopes o colectivo non quere decir que teñas que atopar a alguén igual que a ti, porque vexo altas capacidades ás veces que se meten nun grupo e non se sinten con pertenza a ese grupo. A min pásame tamén, creo que, sobre todo, con esta neuroconfiguración, creo que é o máis normal do mundo, joder. É que hai xente que sí, que tende o grupo aínda que se tenda ao individualismo, ollo, pero, bueno,
que non pasa nada, que non pasa nada, que hai xente que se mete con altas capacidades e que non me entenden. Non, é que igual estás nunha frecuencia, vale? Porque hai xente tamén moi lista, pero que está nun momento moi parvo. E digo estas dúas palabras así moi con mofa, con humor, con retranca. É dicir, que depende tamén o momento vital que estexas, non? Eu, joder, pois foi no 2007 ou así, saíu nun vídeo que non pode ser máis parva do pedante que era, e do asco que dou, que llo mandei a Eva, dicir, Eu pero vino. que asco dou, por favor, de enfadada co mundo e tal, gástase moita enerxía. Entón, se estedes nese momento de que pensades que tedes a razón en todo, que, todo tal, que lle mirades o matiz a todo, porque iso é verdad, xente con altas capacidades o puto matiz, e podemos estar matizando todo o día. Pero, tamén vou dicir isto, a xente que con altas capacidades que se presenta, a min encántame debatir, bueno, pois vai debatir con outro, ou con outra, porque comigo eu non me apetece debatir, non me apetece, porque eso é significado, é igual a gústame debatir, igual a gústame ter a razón. Non, o que me interesa é compartir. Entón, veu, estou opinando isto, estou reflexionando sobre isto, ti que pensas? Eu penso isto non teño nin idea, isto non sei que, pero non vemos con categorizacións. Coño, se che ven alguén se che ven alguén con categorizacións, pois igual a min sáeme porme así un pouco pedantiña tamén, pero non me gusta. Que me saquen o peor, pois non me gusta. Eso é unha cousa de seguridade que digo, pois sí, que penso que teño razón aquí e non vou debatir, é que non me gusta debatir, é que nin siquiera vou debatir do segura que estou, joder. Que pensas, Agora Pois estou me claro. sentindo eu insegura. Son No eu esa jodas. persoa? No, cona, que vas ser ti? Ai, Dios mío, agora creáchesme unha inseguridade. O sea, Quedo preocupada. saco eu a seguridade hoxe e vas tú pérdela. Como Non, a mí vamos non me falando, gusta. Entendo o que dis, a min gustame dialogar, o diálogo constructivo, mezclar as miñas ideas coas túas, cas doutras persoas, e medrar con iso, pero debatir é moi cansado. É moi... Sí. no, debatir como tal, como seguramente buscamos a definición de debatir está ben, pero esta xente se pregunta que se presenta como gústame debatir. Non che gusta debatir, gústache ter a razón. Entón xa, quita eso e pon, gústame ter razón. A ver que pon aquí, a pesar de que remate isto, podes seguir a enviar as túas consultas e comentarios por privado ao enderezo electrónico tanlistanoserán@gmail.com. Bueno, Gmail, non? O Gmail, non sei xa se os Bueno, mullar, que máis dá? xa. No, bueno, si, mándadeo, xa veremos cando contestamos, eso tamén é verdad. Eso tamén é verdad. Bueno, eu teño no móvil, a min chégame aí no ver. Vale. Vos escribide. Pois eso, non, home, Eva, a ver, estou en plan segura hoxe, en plan a tope. Entón que non compenses e baixes ti. Bueno, de feito vou dicir isto iba a dicirlo despois xa, pero digo agora a raíz. Para min, Eva é un referente. Tamén a miña nai, por exemplo, non? Son mulleres, digo, de falar con mulleres altas capacidades galegas é un plus. Para min é un plus porque non sei como dicilo, porque aparte culturalmente enténdeme. Home, Eva ten moita razón sempre, di Fer. por Fer. Entón, Eva é un referente para min, a miña nai tamén, por iso sois mulleres moi seguras de vos mesmas. Gústame moito falar, para min é importante o punto galego, da cultura galega, como que me entendo mellor, que a cultura fai moito, que máis? Iria, que estuvo con nós, Iria Bouzas, grazas, de verdad, e o noso oráculo, non vamos dicir quen, pero o noso oráculo, grazas, ela vai saber quen é. E Fran, aproveito xa tamén, grazas por darnos este espazo na Lobeira para facer o Tan Listas que non serán. Pero sí, pareceme importante referentes con seguridade como ten Eva ou a miña nai, que é como, pero mamá, non, seu listas son, eso xa o sei. É importante para xente como a min, que é máis insegura, que ten a autoestima máis baixiña, porque ves que os outros non pasa nada. Eu lembro moito de pequena de non quero ser creída, o rollo de
prohibido ser creída, non? En cousas, por exemplo, bueno, non sei como explicalo, quen quere entender vai non entender, pero ver xente coa seguridade que ten a Patiño, a seguridade que ten a miña nai, e non quita sensibilidade, e non quita empatía, e non quita que choren con algunha cousiña, pero esa seguridade a min pareceme moi importante velo noutras mulleres. Aínda que sexan un poquinho máis maiores que a min. Pouquiño, aí levámonos pouco. Pero pareceme importante, pareceme que é importante ter referentes de mulleres que estén seguras de si mesmas con cousas, pois, como ese chapeo, fíxeno eu, está guapísimo, e punto. Fai falta eso para que a xente como a min vexa que hai mulleres que están seguras e que non lle pasa nada. A Eva non morreu por decir que se lle dá ben facer cousas. E xa está, eso é un referente, eso é bo, eso é moi bo. Que sí, que a autoestima pasa por recoñecer as cousas que se che dan ben e facelas ti visibles e tamén, claro, saber de que pé coxeas, pero é que a autoestima non é un eu quérome ben. E por qué? Pois por cousas, ti vas traballando e pensando que cousas boas teño. Eu, de feito, hai moitos anos na cervecería da Estrella Galicia da Coruña había unha pintada no baño, pois é que vos podo dicir, tería eu que tería 17, eu creo que igual nin conducía, ía con outra xente que conducía, e a pintada era a seguinte: habla bien de ti y algún día olvidarán quién lo dijo. E a mí parecíame maravillosa, porque dicía, ostra, é certo, porque cantas veces dis, pois dixeron, non me acordo quen me dixo, pero eu facía moito, xa isto, eu creo que sempre tiven boa autoestima, non sempre, non en todas as etapas, non en todas as facetas da miña vida, pero en canto á persoa que eu era, xa o tiña. Eu sempre teño esa pintada na cabeza. E logo o meu home, cando eu estaba casada, era un cabrón. O mellor ainda é, supoño. Non creo que mellorase. O mellor eu dicía, pois como isto, empecé a coser e dicíalle, mira, fixen un vestido, fixen esta chambra, fixen... que ben se me dá. E el tiña unha frase que a odio, que era, terás que esperar que alguén cho diga. É porque teño que esperar. Digo. A ver, di a Lobeira. A min dixérame que a Lobeira Today e as súas colaboradoras eran o máis do audiovisual galego amador. A ver, por privado, aquí o Fran está todo, mandoume as definicións de Xema, vale? Dende pequeno bulto que lle sae aos vegetais nas polas, ou no talo, e que dá lugar a novas polas, flores ou follas, unha acepción nova, que eu non sabía. 2, parte amarela dos ovos do ovo das aves. Eu sempre teño que pensar a Clara e a Xema calé. Pero bueno. E 3, masa de carne de forma arredondada que teñen as puntas dos dedos pola parte oposta á uña. E 4, pedra precioso. Gmail, que digo Gmail é Gmail, como me vendí o Fran, e que aprendendo sempre no tan lista non serán. E di, Digo cheu, miña amiga, tan lista non serás. No. Se tens que pensar cal é a Clara e a Xema, e non che dou por pensar que a Clara é a que é máis clara. Sí, xa, cando penso digo, Clara é a máis clara xa. O que pasa que a min pasame coa dereita e esquerda que me lío. Pero tal lista non serei, pero é que xa se chama o programa así, non, que vamos a dicir? Despois di a Fran, Iria Bouzas vai seguir entre nós o vindeiro ano cun novo programa que presentaremos no Maratón. Nos cheiramos algo, pero bueno, a ver a Iria Bouzas que fai na gran Lobeira Today. E nada, seguimos. Bueno, vou dicir esta, vou deixar unha da que estou moi segura, máis para despois, en plan, estocada, como se lle diga en galego. Tampouco sei, poderlo buscar e podermo por. O meu galego mellorou, eso penso que sí, mellorou dende que estou con estes galegos da costa.
os da Lobeira, tudo aí todos na costiña. Eu pondo aí o castrapo do interior. A ver, é verdade que se está visualizando máis o tema das neuroconfiguracións, tema o espectro autista, altas capacidades, TDA, whatever, que máis? Bueno, un sinfín de cousas, non? Non tanto as altas capacidades, porque a sociedade pois, ve como positivo ter altas capacidades. Obviamente, a ver, se somos objetivos, dis, bueno, xestionas a información de outro xeito, que en certas cousas pode che dar ventaxe, pero é unha contraposición, é dicir, penso que canta máis ventaxe te dá, tamén ostión tamén che dá por outro lado, non? Pero, como se ve exactamente máis, xa que se está visibilizando máis, estocada, dice igual, vale. Estocada, sí, pongo o verbo, dice, a ver se leo mal. Xa que se está visibilizando máis o tema das neuroconfiguracións, de verdade, vamos, é todo moi caro. Porque, por exemplo, nas altas capacidades xa o dixemos, todo o mundo que controla, que leva tempo con isto, que é experta do tema, que estudou moitísimo sobre isto, que estudou neuropsicoloxía, bioloxía, todo o neuro que haxa. Dinche, vai a un psicólogo, unha psicóloga con altas capacidades, porque é importante, isto é moi importante. Pero, Cona, é que é todo moi caro. Facer os test moi caro, ir ao psicólogo moi caro, ou psicóloga. Entón, xa que se visibiliza máis, e antes entendemos que se era un tanto por cento pequeno, pero se está visibilizando, estánse detectando agora un montón de xente con isto de que é un momento, é a época onde se está visibilizando todo isto, empezade a baixar xa un pouco os prezos, Cona, que hai máis clientes. Facedenos o favor, que nós tamén queremos ir un pouco a botar a nosa merda aí a algún psicólogo ou psicóloga. Non? Digo eu. É que é caro de collós. Entón, eso, quero reivindicar isto, aproveitar a visibilidade que hai para que vexedes o precio, ou facer un 2 por 1 e vamos a máis eu. Algunha máis que se apunte por aí. Eu vexo complicado esa parte. Sí, é moi caro. Todos os diagnósticos son moi caros. Logo vas que aí a xente, depois, claro, tes altas capacidades, pero naquel test saiu, porque igual non vas moi ben de atención, daquelas tes que buscar un psiquiatra que valore a túa capacidade de atención e concentración. Igual tes, presenta rasgos TEA, xa estamos na mesma. Igual, bueno, a discalculia, se a queres, como teño eu, se a queres investigar máis aló, tampouco é moi importante, porque, bueno, tas calculadoras, non pasa nada, podese vivir. Vas sumando, e logo xa o falamos aquí, é unha arma de doble filo, porque a veces é un... Ai, é que eu son así, porque como teño altas capacidades, Cona, pois xa están listo, esfórzate un pouco por, non sei, adaptarte ao mundo. E outras veces das ca xente que sinte que esa diferencia é superior, que é un pouco tamén o estigma das altas capacidades. Ti buscas altas capacidades en Google e xa sae o neno con unhas gafiñas e unha pizarra ali facendo unhas ecuacións de... E tampouco é así. E por un lado é o estigma de... Ai, non podo dicir que teño altas capacidades, porque van a dicir, xa veu facerse a lista. E outras veces sí que o dis, casi que todo o que dixas vai ter ese peso. Por iso, o título do programa vai un pouco nese sentido, non? Tan listas non serán. E que é algo moito máis complexo. Vai ser usado na túa contra. A ver, di o pilotiño, é un cartel. Eva, tradúceme, que tú sabes seguramente por que o di. Non? Sempre sabe. A Eva sempre sabe. É un cartel. Xa dixen, o dos psicólogos. Vale. É fiarse dun privado, tela. Ferdi, os psicólogos teñen moitísimo traballo, teñen que estar incluídos na sanidade. Eles non poden baixar o baixo prezo. A ver, dende que teño uso de razón, estudar psicoloxía era un non. Antes, na miña idade, non deixaban
para que vas a estudiar psicología que non tes saída. Agora hai moita máis demanda, estáse visibilizando a saúde mental. Claro que ten que estar incluído na sanidade máis dos que están, porque é super preciso, é dicir, é o 50% do teu corpo, mente, corpo. Non pode baixar máis o prezo, non. Estamos falando de que xente, psicólogos con altas capacidades estanche cobrando, falo de Madrid un pouco así a bote pronto, que tampouco estou segurísima, pero igual estanche cobrando o dobre. Igual consigues un psicólogo por 50 a sesión, que xa me parece bastante para ser ahora que ojalá que todo o mundo, cobrásemos 50 a hora, porque eu non, vale? Pero é que altas capacidades estamos falando de 100. A xente con altas capacidades entendo, porque antes había pouca demanda, pero que agora hai máis. Entón, creo que se pode ver todo dende un punto de vista intermedio. E o que dicía Eva, xa non son as neuroconfiguracións ou as excepcionalidades ou dobres excepcionalidades, que xa o dixemos máis veces, que se tes depresión, tamén se vai notar neses test que che fan cando sabemos e repetimos en todos os programas que os test son indicadores, que non hai moitas cousas que decir. E tamén aproveito para decir, hai xente que con esta visibilidade pois ven o troll de turno para decir barbaridades ou cousas que non teñen moito sentido. Entón, que como infórmate un pouquiño, xa non digo que te molestes moito, pero non sei, como se lle preguntas ao chat, sabes? O Google, sírveche. É dicir, Nos preguntamos ao chat a mañá cousas sobre filósofos. En plan vago, total, estou super dormida, que non se va con Nietzsche e a crueldade. Eu preguntándolle, a crueldade sirve de algo evolutivamente, sabes? O chat GPT este que usamos nós, se lle preguntas, por exemplo, sobre a crueldade, tens que incluir a palabra filósofo ou filosofía, porque se non cree que estás pedindo información para ir facer unha aduanada, en serio. Xa, Hai que ser lista tamén para usar a inteligencia artificial, Sei, pero é verdade que eu cóstame a min de escribir, pero dixen, teño que porme aí cos matices a tope para que me entenda. Di a Loeira, di o Fran, o pasado venres fun retirar uns tapóns dos ouvidos, total 10 minutos, cobroume 50 euros, eso podíamos facer noscas, cada vez que visito, bueno, nós non, pero teño unha amiga que está aí que lle gusta facer estas cousas e dis, xa me dixo a última vez, tú avísame. E, bueno, cando teña un tapo, pero non tuve. Cobroume 50 euros. Cada vez que visito a miña psicóloga, boto ali unha hora ou unha hora e 10 minutos, cóbrame 60, cal é o caro. Sendo as dúas cousas cartos de abondo. Non hai que baixarlle o soldo a ninguén, hai que subirlle o do resto. A mí non me parece mal subirlle o do resto. Pero, bueno, que máis? Pois mira, outra cousa que quería dicir eu con total seguridade, eso que xa pasou esa franxa de época no que era máis barato, pero isto non ten nada que ver co programa, pero algo do que estou bastante segura, despois tamén de investigar sobre personalidades, clúster B, etc. Viaxar non é barato. Viaxar non é barato. A ver, se viaxar é ir a 3 kilómetros de onde estás que non coñeces, eso é viaxar, a min váleme como viaxar e pode ser barato. Pero viaxar que entende a xente. De mochilero tal, non quero dicir un insulto, pero non, quen viaxa barato estás a aproveitar do resto. Da hospitalidade de moita xente. E a min non me veñades co conto, e xa digo aquí, porque como non son asertiva, sabes? Xa o digo aquí, deixo dito, entón a min non me veñades co conto de que é moi barato viaxar a non sei donde. Claro, estás aproveitando que a xente de ali, que son hospitalarios, que non sei que, viaxar non é barato. É barato a 3 kilómetros, cando vas facer unha ruta ou algo así. A min non me veñades con esas. Eso é unha cousa de que teño seguridade, despois xa de estudar moito sobre narcisismo e psicopatía. Pero, a ver, outro día, xa hai a xente aí, ai, que barato en barco. Mira, o barco, que viaxar é barato, ai, Dios. Pero, claro, tamén outro día dicía, como carallo lle digo a xente como non son asertiva, non podo dicir o que penso, por eso estou aproveitando aquí de dicir cousas que penso, voulle dicir a xente, mira, non che digo o que penso porque non son asertiva, pero decía a minha amiga, home, xu, eso de dicirlle que vete a la puta mierda,
Decíame que unha de aquí. Bueno, de onde a de Quixote, a do Toboso. E dicía, joder, pois tampouco me sirve. Hostia, e mira que eu, é que ao final que fago? Non podo dicir o que penso, se digo que penso mal, se non o digo mal, se digo que non o vou dicir, pois mal, eu que sei. Igual empezo a ser unha borde, pero bueno. Dilude, Sí que de és. exacto, borde. Asertiva? Non, non vou No, ser. borde. Borde. Sí, pero bastante pouco son. Antes era moito máis. Teño que ser máis. Efectivamente, que enviase así faino cos cartos dos demais, coa súa hospitalidade. Ou a pé, jejeje, eso, a pé. Nin a pé. Algúns que teñen xente que ten moito morro. Pois non, home, que non. Deixade de aproveitarvos da hospitalidade da xente. Fun a Marruecos e hai que... Mira, non me digas que dormiches na casa de... Mira, é que non podo. Enérvame. Si, son borde cando queiro, si, son intolerante, diría eu, e todo. Bueno, tamén hai xente que presume de ser asertiva cando en realidade está sendo pasivo-agresiva. Eu teño as dúas. Ou seja, non teño as dúas, teño non son asertiva e son pasivo-agresiva. Son as dúas cousas e xa, por fin, estou orgullosa de selo, é o que hai. Recoñezo que aínda conseguín algo de asertividade en cousas que non me importan, Eu pero son asertiva. tú Eu podes si ser, son unha persoa asertiva. eu non. Eu tenho a miña parella toda a asertividade, tena el, que eu non sei como fai o carallo, pero diche unha cousa e partes to cu. E dis, estálle dicindo a ese tío insultando, pero dillo de tal forma que a xente ríese. Eu podo estar cuidando a esa persoa e eu, fatal, pois non. A ver, di o Pilotiño, se eles mandan o convite, non te xustifiques, a ver se estiveches viaxando aí aproveitándote da xente, o Pilotiño, mírame a miña asertividade. No, me mandan o convite, pero bueno, se che mandan un convite vas con algo, eres colaborativo, seguro. Non creo, Pilotiño, non creo de ti que vayas aproveitándote da xente. Mira, vou conectar o da psicoloxía coa asertividade. A psicoloxía, bueno, primeiro, a min tamén me parece que é moi caro un especialista en altas capacidades e ti igual tes unha depresión e aquel que non entende nada da túa mente a veces non vai chegar a ti. E sobre todo cando ti xa tes un traballo andado, ti sabes que és diferente, que pensas diferente e tes moito traballo interior feito, a veces daste conta que dis, a ver, eu hoxe paguei os 50 euros e casi che viñen a axudar, págame ti a min. Eu teño unha amiga que claramente é unha persoa con altas capacidades, non ten un diagnóstico, eu dixenlle que o fixera, unha vez máis non o fixo por pasta, está indo a terapia e é ese momento no que xa foches 5 sesións, ese tío non pode facer nada máis por ti. Porque me conta as sesións, digo, pero ti non te das conta que o tipo está encantado, el non tivo unha paciente como a ti que chega e lle fía, digo, vas con todas as túas merdas perfectamente traballadas por ti. Di, este non é o teu psicólogo, ti necesitas outro. 120, onde ela vive, contra os 50. Entendedes o... Pero as persoas con altas capacidades tendemos a ter moita depresión, ansiedade, moitas veces xa só pola túa velocidade ao pensar. A veces é como que xa non me fale ninguén, non me faledes, porque eu despois teño que pensar. Teño que pensar en todo o que me dicides. Claro, despois un luns ás 7:30 collo o móvil estiven pensando que aquela crueldade política que decía Nietzsche, que diste, eu dormín, pero a miña cabeza parou. 120. Que mira, veo unha raíz. Grazas ao Pablo Rodríguez de Vila pola grandísima raíz con 55 Dios mío, veñen aí todos os opositores do mundo. E os profes interinos. A introversión xa me fago pequena. Eu que estaba aquí segura de mí mesma, agora con tanta xentiña. Bueno, a ver, di E quería conectar ca asertividade dos psicólogos. Os psicólogos a veces danche fórmulas para comunicarte
as propias persoas interpretanno mal. E moitas veces a fórmula en sí é pasivo-agresiva. Non é de todo asertiva. A mí gustaríame, porque eu non son psicóloga, non teño título, pero eu síntome capaz de enseñarlle a xente a ser asertiva. Eu son unha persoa moi asertiva. Pois comigo non estás facendo un bo traballo, xa te digo. Eu non estou aprendendo a ser asertiva, tesme que dar clases. Vouche ter que pagar canto a hora. Bueno, pois xa o falaremos, amañámolo. Non, porque eu aprendín a ser asertiva, eu creo que tes unha predisposición, de feito eu traballei sempre en departamento comercial, son unha vendedora nata, porque eu son comunicadora nata. E cando a mí me dan un produto, eu o coñezo, sei non explicar, aínda que sexa como cando traballei en novas tecnoloxías, eu teña que vender algo abstracto, como unha campaña de Google, a unha persoa de 60 anos, eu son quen de explicarlle como funciona unha páxina web, bueno, por poñer un exemplo. Daquela, hai unha parte innata, pero a min o que máis me enseñou a ser asertiva foi as lecturas, a formación comercial. A formación comercial, cando te forman para vender. Este é un guión, ímolo falar, é así, é a realidade que a venta é un proceso, pero unha cousa que me axudou moito foi ler libros sobre crianza e educación. Como se lle fala aos nenos? E logo diste, pero se eu podo falarlle así a todo o mundo, porque a xente ás veces tamén está moi falta de traballo interior. Eu con esa idea de como se lle fala a un neno, levei a uns extremos que a min a xente a veces non me soporta. A mí non me importa, porque é o que lle vou facer. Na que eu teño que sacar a emoción que sinte a nena. Mira, estás enfadada. O por qué? Explicarlle. Ti estás enfadada porque querías que eu che mercase isto, pero isto hoxe non pode ser. Pero claro, eu empecé a facer ese traballo en min. Digo, a ver, tía, que che pasa? Ti estás enfadada. Joder, ti estás enfadada, Eva, que estás aí dicindo... Non, porque non, estás enfadada. Empecé a facer, e logo fixen un curso sobre xestión emocional. Ti estás triste, ti tes medo. Non digas que non queres ir, ti tes medo. E iso aprendino moito co tema das nenas. E logo fixen un curso sobre xestión emocional, e enxeñería emocional lle chaman. Eu si creo que son asertiva. E podo destripar todo o que sinto, explicar o porqué e dicir esas cousas como é que eu sentínme enfadada cando ti dixeches isto porque me pareceu que era injusto porque estábamos facendo tal cousa. Pero eu teño feito esquemas, para chegar a esta comunicación. A teoría... Grazas a Marta é moi bo, porque como pongo Fran para que o diga ben. Marta RG, ponme para saber decir o G, polo seguimento. Pero bueno... Quedáronsenos aí os profes. Sede asertivos cos rapaces. Dios mío. Dio Fran, eu acabo de mirar que significa asertividade. Eu, como vou a borde, mira que non falamos de asertividade xa. Que estás a facer mentras estamos facendo o programa? Meu Fran. Mirou a asertividade? Non, como sería aquí? Ai, Fran, pois a verdade é que me sinto un pouco que non nos escoitas, porque levamos todo a tempada falando de asertividade. Sería así? Non, non se me dá ben. Fran, tiñas que saber xa o que era asertividade. Pero, Patiño... Non, esa non é a maneira. Obviamente, esta última non. A anterior igual sí, pero digo, Patiño, a ti ese rollo de asertividade que tamén dan nas empresas, está claro que é un rollo manipulación. Como os xefes, como dicirlle aos de abaixo, vouche dicir algo que non che vai gustar, pero vouche dicir con vaselina. Porque hai moito deso.
Si, cando tes que xestionar grupos de traballo, si que hai un punto de manipulación. Eu sei manipular, se quixera, eu sei manipular. E incluso sei ofender. Pero non teño por costume facelo, porque me causa un conflicto interior grande. A asertividade non é para que a outra persoa quede contenta do que lle dis, pero si é para que non se sinta despreciada nin inferior a ti, sabes? A veces a asertividade, de feito, é dura a veces. Asertividade tamén sirve para pedir o que necesitas. E aí é máis neutral. Como, non sei, cando lle dis ao marido que se vai chegar unha hora tarde, eu necesito que ti me mandes unha mensaxe ou me chames, porque eu, pois, preocúpome, e despois cando chegas estou enfadado, e por iso temos esas discusións, porque eu despois estou enfadada. Daquela, non é un capricho, necesito que se vas chegar unha hora tarde, un WhatsApp. E podes pedir como unha necesidade real na que ti non lle estás exixindo nin o estás controlando, senón que non quero estar preocupada porque ademais despois eu teño esta agresividade cara a ti. Pero eu eso sí que o teño. Refírome, eu con certa xente sí que teño esa asertividade. Pero é que vexo que con outra xente non podo ter asertividade, non podo comunicarme nese nivel. Eu practiquei o de asertividade, como di a Luz de Tea. A vaselina era o que me refería eu, iso non é asertividade, é vaselina disfrazada. Pois eu, de traballarme a asertividade, dicirlle, voulle dicir a esta persona que isto que dixo, pois, joder, como me sentín e tal, da igual, monteume un pollo, un polo aí, a ti pa que flipas. Bueno, mandar a merda tamén está correcto a veces. Pero digo que depende moito da xente que tes ao redor. Eu hai xente co que non teño ningún problema, é feito, a xente co que mellor me levo, teño toda a asertividade do mundo. Pero igual tamén porque me sinto máis segura ou o que sexa, pero bueno, hai veces que tes que sentirte ti segura de unhas cousas, porque senón non funciona a asertividade, é unha cousa que aprendín facéndose estes programas, non? Se a min dame igual se estou segura dunha cousa, pois por moito que me digas, pois vou ser asertiva porque non me perturba. Pero que hai xente coa que a comunicación eu non, por moito que intente selo ou que o sexa. E tamén a Luz de Tea, así, isto, leno xa, a min gusta o meu estilo non asertivo de xo. Non é moi bo. É un pouco vacilón. Non é moi bo. As cousas como son, pero bueno. Que non quere dicir que mellorarei, pero bueno, hai quen ten o don e quen non o ten. As cousas tampouco, non son. E ti e eu falámolo, e hai que ter moito cuidado as persoas como nós coa autoexixencia, porque a veces exíxeste a ti mesma ser tan correcta con todo o mundo que repasan as conversas, eu dixen, el dixo, bueno, pois fun correcta, ai, pois aquí igual non fun, chegamos a obsesionarnos moito con, e que ás veces hai moita xente que lle hai que dicir vai tomar polo cu, non, hai xente que lle hai que dicir vai tomar polo cu, e cando non, que xa non te quero escoitar, e isto asertivo non é, pero a veces é xusto. Sentido da xustiza. Esa é unha cousa que falamos unha vez, é dicir, como dicías tú esta semana, bueno, a semana pasada decía Eva, a ver, pero que estamos aquí rayándonos, con que contesto? Deixo de contestar por ser asertivo, por non facer dano, por non ser cruel, non? Pero que hostias, se o que merece é unha animalada, iba a decir, sabes? Pero bueno, igual se malinterpreta. Joder, como hostia bendita, sabes? Esa maneira de que nós nos exiximos a veces de que como foi cruel e incorrecta comigo e tal, é como que nos exiximos máis. Eu agora voulle demostrar que tampouco é demostrar, é que a min dame moita satisfacción interior
saber que eu si fun correcta. Hai que ter cuidado con esa autoexixencia. Eu chamo Eu hai moito tempo que non mando a nadie á merda, debía empezar a mandar. Sí. Eu teño unha frase aí guardada dende fai 2 anos, decirlle a alguén, era o meu propósito de ano do 2021, eu non teño propósitos, pero xa non tiña. Decirlle a alguén, non sei dicir en galego ben, vale? Xa o intentei máis veces na miña cabeza, pero non dou. Entón decirlle, non te mando a la mierda porque es de mala educación. Pero claro, é como retranqueiro que flipas, porque como non te mando, pero estoute a mandar a merda. Non sei, que pareceme complicado e a xente, porque ademais non che gusta facer dano, pero é o que eu chamo, o que diste de, vale, acaba de ser esta persoa super cruel, eu aprendín a non contestar. Eres cruel, nin te contesto. Antes sempre contestaba, como se fora unha obriga contestar. Agora nin contesto. Pero é o que eu chamo ser unha señora. Vi a señora. Eso é maravilloso e a min gústame. Vou ca conciencia tranquila, porque, como decías ti, podo ser, como se di? Que decías tú? Home, por poder podo ser manipulador. Manipulador somos todos, non? Ou persuasivos ou persuasivas. Entón, todo o mundo ten a comunicación en sí, como comunicación en sí, ten esa función. Pero eu sei que podo selo, pero non quero selo. É moi diferente. Ou quero, ou sou, vou usar para manipular para o ben, sempre que o ben sexa o ben en si mesmo, que aquí podemos meternos tamén en filosofadas varias. Pero non me gusta ser cruel porque paso mal eu. Paso mal eu. Eu non quero... A crueldade é algo que descarto categóricamente. A min, non. Igual sí que fun cruel comigo mesma, non un pouco a idea de que tiña o Nietzsche, non? Ou o rollo de pa ser millor castigarte e exixirte, como decías ti moito. Pero bueno, este en principio derradeiro programa de Tan Lista non será. A autoexixencia en moitas veces é a crueldade contigo mesma, que é como Nietzsche a definía un pouco no contexto da época levada así a ver, Nietzsche tampouco hai que pasarse, pero sí, eu tampouco podo ser cruel, e de feito son a típica persoa que son cruel, ao mellor, nun momento dado, son cruel con alguén que non se portou ben comigo, pero despois, como non me sinto ben, vou e dígolle, a ver, disculpa, estaba un pouco alterada cando cho dixen, e logo veño e digo, hostia, pero si se portou mal comigo, e eu respondín, e agora pedín perdón, é casi como darlle a razón que o que fixo estaba ben, pero non é certo, pero eu non podo vivir con isto. Hoxe díxome alguén, falando disto, que as boas persoas, cando queren facelo mal, fan mal o mal. É dicir, sallle mal feito. Queres ser cruel, pero non salche mal. Salche mal o mal. Si son. Borde, pero quedas torpe, quedas aí de tonta. Pois esa son eu cando volvo, bueno, disculpa que igual me alterei e tal. Sabes? Aquí, o Fran, grazas a Lu 1119 polo seguimento, quedan só 32 seguimentos para a máxica cifra de 666, veña, antes do rezo. Ai, Dios mío. Veña, por o rezo, por Viveiro. A ver, que toma ben Nietzsche. No, sí, quédanos así pedantiño, ou se falar de filosofía queda así como moi cool. Madre mía. Son as referencias, porque unha cousa que defendemos moito, verdad, ti máis eu é, se eu lín a todos eses filósofos e lín aos psicoanalistas, e eu agora digo algo que eu pensei con todo o que lín, non me pidades, pois podo facer esta referencia moi concreta porque a teño fresca, pero non digo, eso onde o leches, que sei eu se eu lín moitos ensaios. Isto pensei no eu, isto creo que xa falamos no programa. Non temos por que dar fontes cada vez. Non, eu decía sempre poño o mesmo exemplo, non? Cando podedesme chamar non doutora, porque non sei que a tesis, pero tiña aquí, de aquí non saiu. Era como, joder, cando faz ciencias sociais, parece que tens que falar si ou si de Platón, eu digo, eu non creo que alguén este facendo unha tese
E de matemáticas, e este dicindo que 2 máis 2 son 4 para empezar a tese. E a mí fodeume bastante. Non, tes que ler, como se chamaba o tipo? Lev Manovich. Mira, matábao o tipo, eu non o coñezo, pero matábao. Se está vivo, matábao. Porque teño que tiven que ler fai uns 13 anos ou así a ese pavo para poder dicir que as redes sociais unían virtualmente a xente. Estamos tontos? A ese nivel chega ás veces tamén a academia. Sabes, que dis, que ás veces é onde máis te podes fiar, pero moitas veces entre de onde saen os cartos, gilipolleces varias como esta, como, home, levo con internet, na miña casa puxos internet pronto, que iso foi unha ventaxa, como sempre digo, a miña nai sería unha hacker, se ven a nacer agora mesmo, porque controla máis desto que ninguén, e dicía, pero se eu sei, criei, non me criei, pero nacín con isto. Porque teño que buscar unha referencia nun libro do fulanito este que non leva en internet tanto tempo como a min seguramente. Igual sí, bueno, pero vamos pensar que non. Para decir que internet une a dúas persoas que están en diferente territorio. Pois moi ben, Lev Manovich, sabes? Teño que comprar o libro, mercar daquela. Había que mercalo porque non era tan doado como agora cos digitais e non sei que, e por a referencia porque sí, porque eu non son quen de decir esa cousa que é lóxica como que a clara é a parte clara do ovo, sabes? Non, teño que buscar un libro de referencia que me poña que a clara, sabes, do ovo é a que é branca, non? A falacia da autoridade é unha praga. Mira, a falacia hai un montón tamén, e os sesgos hai un montón, e faime gracia porque nas altas capacidades o dos sesgos parecen que para ser altas capacidades tens que saber todos os sesgos. O sesgo de non sei que, de non sei que, de non sei que, de non sei canto. Hubo un momento que eu, lendo aí nun grupo, decía, ai, madre mía, os sesgos. E non habrá os sesgos dos sesgos. Vou non inventar eu, os sesgos dos sesgos. E isto, xa que di a Ludetea, ven tamén, teño apuntado aquí, que hai altas capacidades que dan polo cu. As cousas como son. É que eu Sí, entendo ás veces a xente que di é que sodes un pois que sí, sí, a veces damos polo cu, a veces somos, pois eso, interesa isto é importante, isto que damos polo cu ás veces, si eu ás veces penso, aguantarme a min ás veces tela, tela, dúas como a min, madre mía. Pero isto digo, o de que damos polo cu, pero para decir isto, interesa que a neuroconfiguración se entenda polo ben de todo Cristo. Xa o dixen unha vez. Se tú tes un fillo, filla, que está nunha clase e ten ao lado unha persoa de altas capacidades, ninguén sabe que ten altas capacidades, e o rapaz ou a rapaz aborrece, vaiche porse a falar, vai interrumpir a túa filla, igual non, igual dibuxa, pero igual lle dá, pois igual suspende a túa filla porque non se sabe de altas capacidades. Entón, interesa a todo o mundo saber quen ten diferente neuroconfiguración porque, igual libra estafas de cousas que non agardabas, pois sí, pois sí. E ás veces somos moi intensos. E eu mesma, eu vexo nos grupos de decir cos matices, con non sei que, o que lle gusta debatir porque quere ter a razón. Meu Deus, somos pesados. Es que a veces somos intensos de verdad, demasiados intensos. E non pasa nada, podo dicir, porque claro, eu supostamente estou dentro do colectivo, que non me sinto parte de ningún colectivo, pero entón eu podo dicir, porque se o digo eu non pasa nada. Isto é como o gay que lle chama marica a outro, non pasa nada. Pois isto, somos moi intensos, moi pesados ás veces, podo dicilo. Os demais non, algúns non, pero eu sí. Como quedo? pero non o digas como algo negativo. No, home, pero ás veces somos moi pecansinos, home, sí que é verdad, sí que é verdad. E mesmo unha cousa que aprendín fai pouco, a raíz dunha cousa que me pasou, un pouco seria, e dicía a parella, tú, a hostia, pásache algo serio e vamos dicir que o que me pasou, bueno, outra cousa, pois, non sei, quedas sen traballo e tú tan tranquila. Bueno, estou tranquila porque botáronme, ergo non teño traballo, ergo estou no INEM, ergo teño que buscar traballo. Hai unha lóxica aí. Agora, pásame unha conachada, como que me salta un punto de sutura. E non entendo por que me salta o punto de sutura. Por que non ten que saltar, monto un drama do 15. O sea, xa me pode pasar unha cousa supercomplicada que eu, tan tranquila, porque ten lógica. Enténdoo. Agora, por que me saltou este punto? Bueno, xa monto un drama, xa non durmo, case, bueno, non durmo non, porque agora xa durmo, pero
como sí que din un pouco eso, que igual con cousiñas pequenas colapso, e outra, e a xente normal pasa algo super, joder, desto de que a sociedade lle dá como moito peso, e eu tan tranquila, e así zen. Nada, bueno, pois busco traballo. Bueno, pois A necesidade de racionalizar e de entender todo pasa que as cousas grandes e graves son fáciles de entender. Morriu, está morrío. morto, É que non hai máis, joder. non hai máis, é parte da vida. Xa. Sí, pero, ai, parece que se lle move aí o brazo, ui, isto non o teño. Así, por poñer algo moi exagerado. E sí que causa moitísima intensidade. Eu hoxe xusto falei, a min é unha necesidade para min fiar todos os pensamentos, todos os acontecementos, todo o que me pasa e colocalo na miña traxectoria vital e darlle un sentido. Por iso teño esa parte tan espiritual. Isto pasoume así porque eu fixen e despois pasou e despois está e despois tiven fillas e despois atrapallouseme a vida. Quero dicir, e hasta que non o fago, e ás veces remexo, que ti facíache moita gracia o outro día cando dixen eu por que sinto isto? E daquela vou, abro o archivo e digo, ai amigo, eu teño aquí unha cousa que a min me fai mal, porque eu unha vez, hai moitos anos, eu estive en unha temporada, non sei que, tal. Ostra, eso faite intensa a máis non poder. Hai xente que simplemente dalle igual. Para min é unha necesidade racionalizar todo. Por eso, morriu. Agora, cousas que eu, non sei, pois teño que incluso inventar unha historia, imaginala e pensar por min e polos demais, que iso é duro, iso é durismo. Sí, así. A ver, que me está botando a bronca o Fran por decir Por que? sesgo outra vez. Isto xa vivimos, vale? Que me está Que botando fixemos? a bronca porque dixen sesgo en vez de nesgo. Sesgo existe en galego. Xa, sabes, pero estaba buscando, dixen, isto xa vivimos. Eu non boto a bronca ningunha, bueno, cariñosamente, sabes que non son asertiva. Non Se era podemos para... decir embora que é portugués, podemos decir sesgo. No, a ver, na Real Academia Galega, nesgo, efectivamente, como di o Fran, é nesgo. Pero sorpresa, no Estraviz sesgo existe. Pero espera, non existe como tal, non? Espera, adxetivo oblicuo, torcido, cortado, situado de lado, sosegado, tranquilo. Vies. Dirección oblicua. Bueno, igual ten razón. Voulle dar. A outra vez busquei e dixen, sesgo existe tamén. Eso consultei no eu, cun filólogo. Estaba de acordo que sesgo, sí, que incluso dicía que nesgo é como unha cousa moi nova, moi como a beira rúa. Nesgo, que sí, que efectivamente está aí, pero que sesgo non está mal. Xa é que eu outra vez tamén mirara e dixen, vale, teño que dar con nesgo, porque eu en Madrid ao final as amizades sempre, Xue, como se di isto en galego? E dis a mesma palabra en castelán e quedas fatal, porque nunca che preguntan palabras que se xan así como, non sei, pregúntame por mariposa, sabes? Pregúntame por a xóuxere, sabes? Non, pregúntanche cousas como se di país? País, sabes? E sempre che fan preguntas así. E digo, pois, prefiro sempre tirar por nesgo, que non se a que non se parezca ao castelán, pero é verdad que outra vez foi como, xa dixen sesgo, xa dixen mal nesgo. Ai, e agora Pero que sesgo... esta segunda vez, eu recordo que por algún lado tamén estaba, pero bueno, nesgo, decide nesgo. Nesgo. Pois eu digo sesgo. Xa eu tamén. Bueno, está correcta. Bueno, non vou decir porque non son asertiva, pero bueno, aquí a ver que non de canestelanismos, porque a ver, aquí é interior que fala castrapo, algúns collo por aí.
Aquí Bueno, non se vasme vive vir ningún. corrixir agora. Non, a ti non, pero Oi, que rediola. non. Pero tú sabes os que dis. Non existe con esa acepción, existe a palabra sesgo outra vez, pero non significa inclinación dunha cousa sobre outra. Home, pon que torcido, torto, inclinación, torto. Vale, vale, dá igual, nesgo. Xente dice nesgo. Eu penso que despois desta conversa, como é a segunda vez, xa non se me vai esquecer que se di nesgo. Está ben, a ver, que máis? Que máis, que máis? Pois mira, o que estabas falando, Eva, do teño apuntado, ves? O de precisar lóxica. Que como que preciso a lóxica? Eu tamén. Isto é o que xa falamos máis veces, cando preguntas por que algo, para entender esa lóxica, por que ten que ter lóxica, buscarlle unha explicación, porque precisamos que teña explicación todo, é cando ven o rollo de estás faltando a autoridade, estás, como se di? Ai, como se di ben? Cando lle faltas a autoridade, cando estás cuestionando a autoridade, é unha cousa moi de altas Mm. capacidades. Estás cuestionando a autoridade, bueno, pois non é que este cuestionando. Por que? No traballo, exemplo tonto, tes que facer isto, por que? Dis, claro, parece que estou cuestionando o xefe ou o que sexa, pero é como, se me explicas por qué, vou facer mellor o traballo, porque vou saber exactamente que queres. Entón, para mí é importante porque xa sei que precisamente o que queres, porque podes pedir unha cousa, pero hai aí os matices, pois eso, que é exactamente o que buscas, entón, o que procuras e tal. Pois ao final isto, buscar as explicacións a todo. Eso sempre se interpreta como que estamos cuestionando a autoridade e un pouco peñazo, porque eu a última vez foi de adulta, fai pouco, cun profesor e foi como: "Bueno, ei, relax", é que é superagresivo para ti, claro, pero logo eres tú a borde. Joder, é jodido, por eso calas, por eso calo moitas veces e non se dixen: "Veña, vou dicir as cousas que estou segura", sabes, de que me dá igual que me veña a dicir alguén nada, e que as gilipolleces que escoitas ás veces, pero para que lle vas dicir nada a alguén? É que sei Pero calas, e que que non. pasa? Que ben, como eu, acabo aguantando, paciencia e tal, e acabo a tacona, pero como eso, como eu, sabes? Porque a Outra vez min a miña no nai dicía: traballo, "Eres unha intolerante, Xu". Eu dicía: "Non, joder, é que se non podes fogar a xente que teño ao redor queixarme dunha gilipollez que me dixeron, isto non é en plan superioridade nin hostia, sabes? Porque eu digo gilipollez, dixen gilipolleces, dabondo, é que non pasa nada por dicir gilipolleces. Pero claro, escoitas ás veces tantas cousas e chegas a un sitio de seguridade, de xente que te coñece de verdade, que sabe que no fondo a ver, eu no fondo son bastante payasa, non son tan borde, estoume rindo, a decir, aínda que non me parece, eu ríome moito, pero teño que estar nun espacio de seguridade que para eu estar nun espacio de seguridade preciso demasiadas poucos estímulos, e non me estén molestando moitas cousas, e xente ca que me atope moi a gusto. Entón sai a payasa e esa Xu payasota e tal. Pero claro, preciso desfogar, porque para que lle vou dicir a alguén que a mí soltarme unha vez, joder, no, que o dixeron no telexornal. Eu aí aínda dixen, veña, un pouco de autoestima, dixen, bueno, mira, que son licenciada en xornalismo, que debín dicir esa frase unha vez na miña vida, ou dúas, sabes, de decir, bueno, e a mí que? Si tú eres licenciada en periodismo, lo dijeron en el telediario, e que fas? Móndolle un pollo, ali, un polo atipado, e que fau? Dis, pois mira, crees que todo o que sai no telexornal pois é verdade? Bueno, pois nada. Que vas facer? Que non podes facer nada. Que non podes non, facer pero iso nada. que Pois dicías ti do traballo, pasoume premio do día a esta muller, sacas un humor e dis, o premio de hoxe vai pa fulanita, e quedas calada porque que lle vas a decir? E tamén que lle vou a decir, para que? Para que se sinta mal, enriba eu voume sentir mal despois, xa, pois non merece, non merece, o pasa que ao final, e como sabes que non eres asertiva, pois pa que? Pa facerlle mal a alguén? Bueno, pois ao final é normal que me desfogue un pouco coa xente que teño arredor, desfogo un momento e xa me esquezo desa tontería e fora.
porque ao final son tonterías, pero é un pouco como se decía a ti un día, é como gotiña, gotiña, gotiña que é na rocha, e gotiña a gotiña, que é unha gotiña só cada día, pero vai afundindo a rocha e vai desgastando a rocha. Que faz? Pos un diamante aí, para que a gotiña non... Pero é verdad que machaca bastante, ou seja, que No, pero cagas, eu dicía cando no traballo ti queres comprender o porqué de algo. A min pasaron moitas cousas no traballo, pero pasou unha moi curiosa. Sobre os plans de pensións. Era como a min este produto, non sei, non me gusta. Que si desgrava, que si non sei que, que si países emerxentes, e ti vas aí e non sabes nada de economía. E daquela, nun momento da miña vida, como cando preguntaba era non, é así, non, é o cliente díxelle así. Por que? Eu, como ninguén me explicaba, e dixo, eu non podo ir ao cliente venderlle isto, busquei cales eran os países emerxentes. Busquei como funcionaba todo o sistema de beneficiarios, como funcionaba unha vez que chegas aos 65, si rescatas, si non rescatas, herdeiros, non sei que. Estudei. Mira, que me tiñe bien convalidar algunha asignatura de económicas, porque estudei tantas cousas para entender o que é un plan de pensións, que é un produto moi complexo. Moitos son moi complexos e precisamente en bolsa, en países emerxentes, estudei sobre bolsa, todo non sei que. E ao final cheguei á conclusión de que eu non quero vender plans de pensións. Pero eu estudei todo isto para dicir, isto non. Porque eu non teño clientes con ingresos, e isto eu calculei, que ata que a xente non ande nos 60, 70 mil anuais, isto non lle compensa, non sei que, e daquela un día, nunha reunión, expliquei por qué. O tipo, o director da axencia quedou como... E logo sempre me viña a preguntar, chamou alguén que ten un plan de pensión, Seba, ti crees que este tío ten tal? Pois que o deixe para que o hereden os fillos, así que ao final era experta en plans de pensións, estudiei un montón de plan de pensións, nunca comisionei por un plan de pensións porque non creo no produto para o obreiro e non vendía. E digo, son tonta. Eu agora sei todo isto e que? Porque ninguén me explicou. É que ao cliente hai que dicirlle isto, por qué? Que países emerxentes? Onde carallo están os cartos, tío? En que puto país é ese país emerxente? Eu non sabía o que eran os países emerxentes. Nin cales eran naquel momento os considerados emerxentes. Eu tuve que mirar todo isto aí, todo o mapa mundi, concho, para encontrarlle sentido a un plan de pensións. A vos parecevos que isto é vida? Joder. Pois esa. Teño apuntado que a vida é unha adiviñanza. Non me preguntes cando escribín isto, pero dixen a vida é unha adiviñanza. A vida é unha adiviñanza. Eu apuntei no outro día, pero non sei, pero bueno. Apuntáchelo, pensaches que é unha adiviñanza? Bueno, si, tens que estar adiviñando todo isto. A vida é un escape room destes. Sí, non, pero un pouco o que falábamos outro día é por que pasan as cousas, por que non pasan. Outro día pensábamos, bueno, se fagas o ben igual, non é que fagas o ben para despois cobralo, non? Pero igual, home, despois tes sorte en cousas que non eres consciente de que foi porque fixeches ben outro día, sabes? Non sei se ven por aí, é que non o sei, eu puxen que é un pouco adiviñanza, un pouco para, non sei, eu, por exemplo, estuve nun chollo que sei que foi para eu pisar África, dixen, é que eu sei que estuve neste chollo porque eu tiña que vivir esta experiencia, por exemplo, non? Igual vai por aí, non sei, eu puxen, é que ás veces nem nos entendemos a nos mesmas, pois non hai máis, sen máis. Teño posto tamén, para ir tirando tamén, pois unha cousa que decía ao principio, non está mal o que penso, é o máis libre que teño. Isto quero transmitilo e dicilo en alto porque agora xa penso eso, pero é moi fodido estar pensando e calando as cousas porque o que pensas está mal. Parece que o que pensas está mal cando non coincide co que
di a maioría ou que di non pasa nada, é normal, non... É que o que pensas é o que pensas. Claro que podes estar errado e tal, pero tamén podes estar no certo. Creo que é importante dicir isto. É o máis libre que temos o pensamento, Mm. enténdase, non con Era ese rollo. Rosalía a que escribía o meu Iso, pensamento é libre. si, eso pensei, no, pero busquei, non sei, unha outra persoa, porque cando escribín sí que o busquei e dixen podedes pensar tal, ou seja, podedes decir o que tal, pero no meu pensamento serei libre. E pensei que era Rosalía, pero busquei, non sei que me saiu, pero bueno, aí o deixo. E despois xa teño apuntado, tamén teño aquí un link, unha ligazón que non cheguei a ver. Cando te censuro ou me censuro non acepto. Non sei de que vai, xa o investigarei, non vai dentro do programa. Teño ponto tamén unha cousa que últimamente falo moito, non? A boa xente non triangula, non? Falamos da triangulación narcisista e todo este tipo, non? A boa xente non triangula, non mete cizaña, mantexe a marxe, aínda que todo o mundo manipula en algún momento da súa vida ou mete cizaña. Pero, a ver, entendámonos, en plan profesional, vale? Profesional. A boa xente, a nivel profesional, non mete cizaña. Ou non debería ser así. Se tes moita empatía ou algo, nunca has poder cunha narcisista ou cunha psicópata, porque usa unha estrategia que nunca usarás ti, que é mentir e manipular con ningún reparo. Entón, nunca intentes competir, non digo igual colaborar, porque, a ver, hai narcisistas que traballan moi ben, hai narcisistas que seguramente, de algún xeito, pois falamos no outro programa, que pode aportar, non? Ou seja, creo que eu estou no nivel xa de xente que sí, que teño que ter afastada, ou é xente que dende que teño máis seguridade en min mesma podo tratar e podo ver o lado positivo que teñen, pero, ollo, nunca intentes competir. Competir no mal sentido da palabra, bueno, competir no fondo tens ese nesgo, pero porque sempre van usar ferramentas que tú non vas usar. Entón, tes todas as de perder. Isto vai non entender a xente que o entenda como a min, claro está. Vale, e outra cousa que quería decir, do que estou segura, dame igual o que pense o resto. Isto é unha cousa que para min é segura de 100% do que teño lido, observado dende pequena, pero é que dende moi pequena. Igual fun precoz nesto, isto cando falamos, ai, a precocidade, bueno, pois eu igual fun precoz nesto. O patriarcado existe e o feminismo é preciso. E vouno dicir así, dame moita preguiza certa xente cando fala deste tema, e os homes verdadeiramente feministas nin din que o son, nin se chaman eles mesmos, nin aliados, nin aliades, nin hostias. Porque eu coñezo homes feministas, digo homes adrede, que non presumen de ser, ou seja, eso digo con total seguridade, e nas altas capacidades hai moito machismo tamén. Isto vouno pero vamos, categórico. O machismo está en todos lados, dame igual que sexa, dá igual. Nas altas capacidades hai moito machismo. E isto é unha cousa que, de verdade, co que teño lido e observado dende moi pequena, non vai vivir ninguén a cambiarme a cambiarme este pensamento. Non. E punto. E xa me pode vir que non. É dicir, eso non quere dicir que non haya mulleres malas, que non haya, e que non todos os homes e todo eso, pero a ver, o patriarcado, a min o de machismo nin feminismo, pois empanada de zamburiñas, como decían no Twitter, que me encantaba, non. Ves? É unha cousa que teño segura e xa me pode vir quen sexa que non. Non hai nada peor que un aliado presumindo de selo, pois tal cual, tal cual. Eu, red flag, eso, bandeira vermella, sí. Eu precisamente, a persoa máis, o home máis feminista que coñezo, precisamente non se chama unha vida aliado, nin sequera di que é feminista. Eso é o nivel. Pero bueno, agora que dixen o truco non me vai a desvir en plan de eu non digo isto, porque non vai colar. Como mesmo, se alguén me ven con a túa autoestima ou non sei que, non sei canto, é como, a ver, cando isto é como, xa o expliquei unha vez, como cando deixas de fumar, que eu fai uns meses que deixei de fumar, e a xente pono nas redes, deixei de fumar, que o pos un pouco para obrigarte, non agora xa o dixen, diante de todo o mundo teño que, ou seja, xa me teño que ver obligado a deixar de fumar,
Pois, para min o programa este, o anterior que fixen, o podcast, é isto. Estou abríndome, falando de min, dicindo as miñas merdas, que digo a sempre, non teño ningún problema, sendo transparente, pero tamén isto sírveme, neste caso, para non vou permitir que porque teña un autoconcepto, que creo que era a palabra que antes, o autoestima, tal, veña ninguén a aproveitarse deso, porque como xa o fixen público, aínda que sexa saindo dun armario, dun sótano, xa o fixen, entón non vou permitilo do mesmo xeito que antes. Por exemplo, Fran, cando tal entras, Eva, queres dicir algo? Que flipo. Quedo Porque pampa con este discurso que nos botaches. Moi de Vale, acordo tiña con todo o que dis, sí, sí. que soltar o que me apetecía. Ai, nos van o xefe. Xefi, faltoume que me dixeras nalgunha, porque dixo yo o Fran nun momento elemental, querido Watson. Faltoume aí un pouco da patiño co elemental, Bueno, moi boas. Grazas por aceptarme neste voso programa, porque dende o principio, dende aquel 12 de setembro do ano pasado, de 2022, Dios, que ben quedan estos dos datos, verdade? Así con as gafiñas. 9 programas falando de altas capacidades, con moito discurso e moito pensamento arborescente, que dicías ti, Xu, é que xa tiñas que saber o que era a asertividade. A ver, atendendo o chat, atendendo as 1000 historias que estou atendendo, ti daste conta o que me pides? Que vos atenda aínda por riba a esas divagacións de pero 15, Nesgo ben, 20 minutos cada. Sí, ao home, Nesgo sí. ben que atendiches. No, porque me fai graza, porque xa tivéramos ese rollo. Sí, Eva, xa discutíramos que tía seguir dicindo sesgo, igual que sigues dicindo rodilla, aínda as sabendas. No, eu digo xoello. Claro, pero digo, dicías no patiño en Twitch, dicías Sí. que moitas veces dicías rodilla, aínda as sabendas de que non se dicía rodilla. Entón, podemos dicir sesgo, aínda sabendo que non se di sesgo, pero non podemos dicir que sesgo existe en galego. Con Que a min esa dixome un acepción. filólogo que non estaba Que diga- correcto. O filólogo que diga misa. En ningún dicionario, nin no da Misa RAC, que diga o nin no do cura. Estraví. Bueno, sodes benvidos, benvidas e benvides a RAC, a Real Academia do Castrapo. Vamos a poñer aquí o de- Aceptamos sesgo e nesgo. Vamos a poñer aquí o de Fran. ningún filólogo resultou danado durante este programa. Dime. Contraataco. Na entrevista a Ira Bouzas dixeches periodista bastantes veces. Eu Sí. caleime ata agora. pero Dixen dixeches- periodista? Sí, busca se queres, pero sí, varias veces. E dixen, mira o... Calache ata agora. Escoita, calache ata agora, que estou en directo, estás mo dicindo en directo. Eu paso, pero eu xe dixen que iba a soltar todo o que penso, joder. Calache ata agora. Mira pa aí, Eu non vou esquecer Nesgo, pero tú non vas a esquecer xornalista. Pero é que eu puxencho nun chat privado, que ti decidiche facer público. Fixen todo público, do que me puxeches no privado. Claro, pero é que non é pa que o fagas público, é pa ti. Non, Despois o que ti fagas co privado xa... Vai dicir o streamllar que é privado e que é público, non. No, refíreme. Neste programa somos transparentes, Fran. Sí, bueno, o que ti Pero queres. bueno, tamén direi que tamén dixeches xornalismo en algún momento. Sei que foi un lapsus, pero na Tento Real Academia corrixirme. Galega do Castrapo, digo, estamos pensando que algún día vamos dedicarte o día do Castrapo a ti tamén. Bueno, pues nada, pues No, farei, non me fai ilusión. no me fai ilusión, porque tento Vaya, corrixirme en todo o que digo mal. En todo o que me dou conta que digo mal, obviamente. Xa, pero eu non falaba galego por eso. Entón, pois... Claro, eu non falaba tampouco, ollo, Empecé a falar con 37 anos e decidín autocorrixirme todo o tempo. E dicía Eva, e vasme corrixir a min? Sí, a Eva teño a capacidade moral agora mesmo e a amizade de poderlle dicir, no, sesgo non existe. A mí non me afecta moito as correccións. Xa o falei 1000 veces. Mellorei moito o galego.
sigo metendo a pata. Moitas veces, pois, por métoa. Por Pero como métoa. todas, como todas. Todas as Pero persoas claro, metemos a pata. Eu é metí a pata como... A ver, é que se non queres non me fales. Eu falo así. Melloro. Meto a pata moito. Dijo random. Son unha señora random, que me encanta esta palabra. Dijo random. E ás veces dijo jueves. por por exemplo. Pero ela sabe, joder. Pero é moi importante se dis jueves, dicilo con ese E aberto, non podes dicir Home. jueves. Jueves, No, claro. hai que dicir Jueves. jueves. Desde Jueves. ali, Abrindo esta eu E, non é por claro. nada, pero as acepcións desas dúas palabras son moi parecidas. Todas falan de torcido, de asbeado e o viés. Desviado e Ou eu que obviés, digo torto. sí. Torto, Sesgo nuestra vid ven como torcido, desviado e obviés. Algo torcido, desviado ou obviés. Pero que torto nesgo non non se di. significa desviado, torcido, obviés. Significa influenciar políticamente un pensamento sobre outro ou primar un pensamento por outra idea. É dicir, alterar unha idea, torcer unha idea. Veña, vale, pois por aí vamos yo dar. Veña. Pero Home, unha veña. é nesgo e outra é sesgo. Bueno, de todos Desviar unha estes, idea Claro. do eu seu dixen camiño. moitas castrapadas durante todo o programa, hoxe tamén, doume conta en cuanto estou dicindo. Se queren que estude, pois que me paguen, sabes, por facer o programa. Igual estudo. A ver, de feito, no Strava sesgo fala de Xa esvíos estamos, nunha macho. negociación. Que teño o Straviz aberto coa palabra buscada, que xa estou vendo. A ver, que me está descambiando o tema, que non estamos falando de altas capacidades, Deixa de estamos falar falando a Xu. Wikicona. E a ver, vamos a rematar, porque en principio é o derradeiro programa de Tan Listo non serán. Espera que poño o banner. Falamos outro día de facelo, pero a verdad, eu non vou poder ser capaz de facelo. Ai, non fixemos. Pero sí, eu quero que este programa acabe, ademais de darlle as grazas a todo Deus, iba a decir todo Dios, pero é que castrapo, todo Deus. Bueno, en Todo Portugal tamén din Dios. Pois eso, de a xente que nos acompañou, a xente que nos estará a ver ou non, a mí non me faledes, porque eu, mira, nen quero conflitos, nen tal, e se non son unha borde, entón mellor, a mí se me vedes por aí non me faledes. Así, sabes, non vai a ser, sabes? Se vos cruzades con ela no Resurrection con máis Inri, non lle faledes. Aí igual non me dou conta. Estarei pero bueno, non, home, non, que va, se me dá medo a xente, joder, que son como un cervatillo, non se dirá nin cervatillo, pero bueno, entendédeme. Pero bueno, eu quero que este programa en xeral, capítulo, programa, tempada, acabe con a regueifa da Patiño. Entón, queredes decir algo antes da regueifa? Dámoste un tempo, porque isto é improvisación, porque é improvisación. Xa, pero é que, a ver, falamos de facelo, pero porque ela dicía que quería facer ao mellor algún curso de poesía. Eu dicíalle que rejeifara. Empeza a improvisar e dalle aí. Dixo, eu mandei uns audios, pero a ver, eran así para ti, así, eran improvisados. Claro, ti pénsalo e despois grábalo, a veces cancelas. Bueno, pois mira, mentres xornaleira, directora de cinema, founder and CEO de Lobeira Today. Por que non escribes unha regueifa no privado? Eu canto contigo, aquí. Mira que eu non sei cantar, mira que teño vergoña, son introvertida e tal, pero hoxe é de acabar con seguridade a tope. A min ponme aí pero eu expliqueicho que iso xa aprendí, octosílabos, eu canto contigo, ou rapeo contigo, trapeo. No, pero eu xa te expliquei, tens que improvisar, pensar o último verso, o que vas dicir, e pois ver como lle rima o segundo e facer aí un apaño. Pero non me fajas agora isto aquí en directo, Dios mío. Vou facer unha regueifa ca gran Patiño. Unha guerreifa tamén vale. Tamén. E co Fran falando do, non sei, ves, non me sai. Eu non podo pensar para atrás.
No tal lista non serei. Bueno, Pensar para atrás. claro, Pensar teño para que atrás. pensar. Pensar da recu. Na recu, claro. Facer flashbacks Claro, teño que pensar primeiro. pensamentais, non? Guerreifa, ves. Guerreifa é nova entrada do dicionario da RAC. Home, sí, Guerreifa. guerreifa. Sí, A gústame, guerreifa. Pois a calle Bueno. tamén. A ver onde sae o trap e todo eso, que pensades? O reggaetón que ven? No, Pois, a guerreifa sería a batalla de galos da unha regueifa. regueifa A guerreifa. de galiñas, porque non somos así. Entón, que, Bueno, Pati? A ver, vamos por partes, veña. Fran, queres decir algo no, en principio, derradeiro programa de Tan Listas Non Serán? vale, neste, en principio, derradeiro programa de Tan Listas Non Serán, teño que dicir que foi un respiro o poder ter un programa na Lobeira no que eu non saía, polo cal podía estar de calquera xeito, non como hoxe, todo guapo, de camisa, senón que podía estar aquí cos meus shorts, bueno, cos shorts estou sempre, e con unha camiseta calquera, rota ou non rota, daba igual, atendendo o programa, tentando seguir, porque moitas veces non era quen entre unha cousa e outra, eses pensamentos arborescentes e esas aseveracións, houve unha etapa polo medio que me colleu un pouquiño máis tocado a nivel mental, que tiven que facer dende San Sadurniño, custábame moito facer calquera programa, non só este, e aínda así fixémolo, non pasou nada, non se notou ese cambio neste programa. Moitas grazas a Xu por ter aportado tanto a Lobeira Today. Moitas grazas a Patiño, que lle vou dicir a Galloso da Lobeira, que vai tomar unhas merecidas vacacións da Lobeira agora. Moitísimas grazas ás dúas por ter traído o punto de vista, a ver se non me trabuco, se non me correxides, o punto de vista feminista das AC, das altas capacidades, das persoas con altas capacidades, como viven as altas capacidades as mulleres neste caso, que estaba bastante invisibilizado. Grazas a vos está máis visibilizado para que non queira ver. Dicir nada máis que tedes todos os programas, os 9 programas que van con este é o 9º, os 9 programas tedelos nunha lista de reproducción que se chama Cancelo, tan listas non serán, todas con mayúsculas, tan listas non serán, todo xunto. Se buscades en YouTube iso, aparece a lista de reproducción da Lobeira Today do Tan Listas Non Serán. E aí tedes os 9 programas. Nada máis, moitas grazas. Eu non regueifo. Non regueifas. Patiño. Joan. A ver, vou dicir calquera cousa, veña. É que outro día hasta che botei unhas coplas tan feitas, polo menos podeches mas transcribir, muller. Pois sí, agora non me vou a buscar, que temos moitos audios. Vas a vos sitio buscar agora os audios da Regeifa, Dios mío. Ai. Veña, lárgalle unha guerreifa aí. Guerreifa. Vamos botar unha guerreifa, aí vai Capatiño. Ai, veña. E a xente ao quentiño. Está a contar do que viña a Regeifa. Dixo aí a miña amiga que quería ser artista, trouxena para a Lobeira porque parecía moi lista. Esta non tiña a última. Porque parecía moi lista. É que non sei. Dixemos acabar a regueifa con Tan Lista Non Serán. Entón temos que buscar agora e para atrás. Pois queres que acabe con Tan Listas Non Serán? Mira, é casi Lupe, Dios mío, teño que mandarlle este vídeo. É tal cual, ten que acabar en Tan listas non serán. Pois ora hai que rimar, serán. Verán. Con verán, veña. Fran. Porque chegou o verán de segundo, non? Curso de regueifa avanzado. Veña, vamos. Vamos a acabar o programa. E 1, 2, 3, sí. O Fran, decimoslle que Tan Listas Non Serán. Eu que sei. Non, me tiñe demasiado. Sí, vas ben. Vai rematar o programa porque xa ven o verán. Dende aquí despedimos
O tal listas non listas non serán. Pois, iso, despide, E nada, Xo, que é o teu programa. vou despedir, pois cunhas palabras que quería decir e como nunca podo dicilas, non vos mando a merda porque é de mala educación. No, home, non. É unha broma. Joder, ves? É que non tedes o meu sentido. Bueno, teríamos Venga. que aclarar que imos rematar coa cabeceira de novo, porque Xu Eso quere é. rematar coa Cabeceira. cabeceira. Moi bonita. E nada, fora coñas, ahora super seria, super señora como son eu, diante de todo o mundo. Moitas grazas a todo Deus e Deusa que nos estuvo aguantando. O Fran, a Lobeira, a xente que estuvo aí, véndonos, os que nos verán. E nada, que en principio este é o derradeiro programa de Tan Listas Non Serán. Bicos Mua. apertas e acordarse uns aos outros e as outras. Pasado mañá continuamos na Lobeira.